feito ocorre nun caloroso día de agosto na Terra Cha, en Lugo. Eu, aínda medio adormiñada, estaba na cociña almorzando e pensando no que me divertía o día anterior. Fora a festa da casa de Xaquín, un compañeiro da escola que vivía na aldea vecina, onde pasáramos un día estupendo. Mamá aproveitaba para poñer a punto o seu lustroso tractor e os pasariños rebulían polo medio do tractor. Porque, sabíades? Tractor é especial, case parece ter vida propia. Papá anda na horta, recollía cebolas e se alimentaba tomates para facer o xantar. Outro día máis de verán, ou iso nos parecía. De súpeto, cubrirse o ceo de nubes. Todos estaban preocupados. Se caía unha treboada encima da herba segada e sen coller, estragaríase toda a comida para o inverno e sería unha catástrofe. Todos se puxeron a traballar. Arreo, mamá xa rematara todo o traballo da súa finca. Ela quería axudar aos demais. Antón quedou sen aceite e case arde o seu tractor. Ao dono Manuel, que era moi bruto e nunca se lembraba de coidalo, rompeulle unha roda e non tiña outro de reposto. Xosé sempre andaba a agardarse no seu tractor. Máis rápido, correu tanto que volcou o tractor, pero os veciños non tiñan tempo para axudalo. Ante a desfeita, os tractoristas e algúns veciños desesperados decidiron chamar a mamá. Mamá! E tractor, que xa estaban preparados, puxeron a traballar areo. Andaban tan rápidos e compenetrados que daba xeño velos. Papá, que quedaba facendo os valores da casa, miraba os orgullosos desde o tendeiro mentre recollía a roupa. Pasaba toda a mañán facendo pacas e máis pacas, e ao chegar ao mediodía, mamá quixolle dar un descanso a tractor. Pero este, que xa tivera outros donos e coñecía ben a diferencia no trato que recibía de mamá, non quixo parar. Mentres, a veciña, preocupada, andaba a murmurar. Esa muller anda tola, dicía uns. Vai quemar o tractor. Ela vaille dar un baido con esta calor abafante. Unha muller non pode aguantar tanto. Os paxariños que andaban todos revoltos con isto da treboada e con tanta tráspega, ao ver a mamá e máis a tractor, a picas de caer da calor, organizaron 2 grupos de axuda. Ou formou cos seus corpos unha fermosa antuca enriba deles, toda chea de cores das súas mentres outro grupo lles daba aire co bater ingoroso das ás trans para refrescalo. Como non había tractores de abondo, as demais mulleres mandaron aos seus homes que sacaran os carros para transportar a colleita das palleiras. Foi unha boa idea, pois ninguén usaba xa os antigos carros, que non era para adornar as eiras con eles cheos de fermosas plantas e bonitas flores. Pero hoxe sería de novo de axuda. Non fore ser que rompera a chover e quedara a palla ao aire. Mentres mamá estivera traballando os campos, papá e máis eu pasáramos a tarde a cociñar para toda a aldea e, pola noite, xuntámonos toda a veciñanza no alpendre para
cear mentre mirábamos o ceo todo iluminado con lóstregos. O tractor quedaba fora mollándose, que moita falta lle facía o fresco, o que aproveitaron os paxariños e outros animaliños para gorecerense dentro del. Veciños e veciñas concordaron en que o papá era un excelente cociñeiro e algunhas mulleres mesmo lle dicían a mamá: «Que sorte tes, que disposto é, preparou toda esta festa nun abrir e pechar de ollos». Desde daquela, a mamá colleu moita sona do bo tractorista na comarca. E máis, cando houbo que tirar a herba seca para alimentar os animais e, ante a sorpresa de toda a aldea, as vacas deron o mellor leite que se recomendaba sempre. Chegou a primavera e, cousa rara, as pacas de herba que quedaban estaban todas aínda en bo estado, e nelas naceron unha morea de páxaros que, de canto de estragar as colleitas e amolar os espantapáxaros, só comían dos restos que caían axudando así a limpar o chan. Por certo, miña nai chámase Carmen, papá Xavier, de profesión auxiliar de xeriatría. E eu son Aldara, e de maior quero ser tractorística como mamá. Fin.